Tras 2 anos sen poder organizala de xeito presencial debido á COVID, aínda que si o fixo de xeito virtual, a Asociación Agadea de Axuda a Enfermos con Demencia tipo Alzheimer retoma este ano en Ribeira a súa tradicional andaina en favor do Alzheimer, que chega á súa 7ª edición. A cita presentada esta mañá no Concello terá lugar o venres 26 de agosto, ás 8:30 da tarde. Agradecer que teña esta iniciativa, agradecer tamén a súa labor que está a facer no Concello de Ribeira, de sensibilización e ademais de involucrar a todas as familias en un tema tan importante como é o Alzheimer. A andaina ten un obxectivo claro. Os obxectivos principais desta actividade na que participan familias completas, dende os máis cativos ata as persoas máis maiores, é visibilizar e sensibilizar a poboación desta doenza cada vez máis común e que afecta máis actividade, a máis persoas, así como manter uns hábitos saudables. Estamos ahora moi enfocados na prevención, porque sabemos que esta enfermedade non hai unha medicación, entonces sí sabemos que científicamente está comprobada a prevención. E os 3 pilares son actividade física, actividade cognitiva e vida social. Isto sempre procuro dicilo máximas veces que poda, porque cada vez é máis imprescindible, e sobre todo despois do COVID, que houve un empeoramento na saúde mental, é importante estos 3 pilares do que falamos. A andaina está aberta a persoas maiores de 12 anos, cun percorrido de 8 kilómetros aproximadamente, de dificultade baixa. Vai ser un recorrido tamén prácticamente chan de todo, con un firme moi sinxelo, aínda que ten zonas de monte e tal, con firme moi sinxelo, e o recomendable é que leven a xente o típico, pois unha roupa axeitada para esta actividade, sobre todo o calzado, para ir camiñar, que sea apropiado, e que como vai discorrer a partir das 8:30 da tarde, pode que nos quedemos sin luz nalgún tramo contra o final, que leven algún sistema de iluminación. Iníciase no Parque García Ballón, vaise polo Paseo de Coroso, métese hacia a Pedra das Cabras, a Congostra da Carballa, baixa polas Saíñas e volvemos polo Paseo de Coroso. Terá un custe de 5 euros e os beneficios recadados irán a parar íntegramente á asociación. O prazo para anotarse rematará o día 24. Para aqueles que non poidan asistir ese día e queiran colaborar, tamén o poderán facer a través do dorsal 0.